Aquí vamos poñer como luces. Non fan falta cosas que tal. Al 3,90 vai que te cagas, chaval, tú te has gastado el fino. Coño os guantes, ó. Coño os meus guantes. Non teño guantes, güey. E chapas debía de vir atrás ou no medio. Chapas en o segundo, creo. Ti crees? Mío que me mole a moto. Chapas debía de vir con... Chapas debía de vir con chaleco. Está facendo logo... De Marshall. O primeiro era Kanda, creo, non? Primeiro era Kanda, sí. É que paras echa a roda de diante. É bonito un duro, non é bonito. Tanta forma física como a mí. Que cabrón, que. Hostia. Mira que estou grabando un vídeo, E isto todo despois sale. Mírame aí. Unha 4 tempos, unha bolita pequeniña. 3,50 Campos. Unha 3,50 ou unha 2,50 cun 3,10. Oscar, teño que poñer aí unha chaqueta e un guante, sí. Pois colle os meus guantes, sí.